Pasamos ao punto quinto do orden do día, que é a aprobación definitiva da Ordenanza Reguladora da Actividade Forense do Concello de Moaña. Aí, como todos sabedes, trouxeras a pleno xa a ordenanza anterior. Durante estas semanas houbo contactos estes días e hoxe no final, tanto por parte dos forancheiros como parte dos propietarios dos bares hoteleros, para chegar a un acordo para traer esta proposta, e os confirmamos que hubo un acordo entre tanto os propietarios dos bares como os dos foranchos, e a proposta que se fai á alcaldía foi consensuada tamén con eles. Entón paso a ler a proposta consensuada tanto cos forancheiros como dos bares. Proposta da alcaldía sobre as alegacións da ordenanza reguladora da actividade dos foranchos no Concello de Moaña. O Pleno da Corporación, en sesión do 28 de 11 de 2013, aprobou inicialmente a ordenanza reguladora da actividade de foranchos no Concello de Moaña. No Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra número 16, con data 24 de 1 de 2014, publicouse o edicto relativo á exposición pública. O prazo para a presentación de reclamacións ou suxestión finalizou o 28 de 2 de 2014. Durante dito prazo presentáronse diversas alegacións que procede en formalas. Con data 15 de abril de 2014, o secretario de Corporación emite informe de ditas alegacións. Respecto á alegación número 2, proponse varias modificacións nos artigos 5, 14 e 16 e rexeitase a alegación número 3 ao modificarse o horario dos furanchos no artigo 14. Por tal motivo, proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, engadir no artigo 5 a ordenanza do seguinte texto. Determinar o número de litros que se poñen en venda. O artigo 14, horario da apertura dos furanchos. O horario da apertura dos furanchos establecerase de luns a domingo, de 12 a 14 horas e 19 a 23:30 horas. O artigo 16, engádese: o Concello precintará os barriles de viño sobrante declarado antes da apertura do furancho. Esas son as alegacións. Intervencións? Ah, tens unha parte seguida tamén. Sí, claro. Buenas tardes a todos. En primer lugar, decir que, bueno, que hoy fue un día bastante ajetreado por las reuniones mantenidas, pero que, bueno, parte del gobierno dar las gracias a ambas partes por ese tira y afloja que hubo ahí para perder en un lado y perder también en el otro, pero bueno, lo importante era tratar de llegar a un consenso. Siempre se dijo desde un principio que la ordenanza municipal lo que iba a tratar era de que hubiese una convivencia tanto entre los furancheros como los hosteleros, que esto que no era una lucha de unos contra otros, sino de tratar de marcar unas líneas y unas directrices para que todos pudiésemos ejercer el tipo de, bueno, pues, los furancheros su tradición y los hosteleros, pues, el trabajo que viven día a día. Por fin llegamos a ese acuerdo, no sin palabras y sin reuniones continuas y, bueno, más o menos lo que acaba de decir el alcalde, pedir disculpas a la oposición por la tardanza que tuvimos en presentar esta última propuesta de alcaldía, pero bueno, sabéis que aún a día de ayer estábamos tratando de localizar a una parte, bueno, y fue todo corriendo en el día de hoy. Decir que, bueno, que falta aquí decir que vamos a ponernos también de inmediato con el proceso de la ordenanza fiscal. Hay un pequeño punto ahí que por parte del representante de los hosteleros en cuanto al seguro agrario, que parece ser que el seguro agrario ahora pues no existe, que tenemos que tratar de ver si se puede poner en la ordenanza fiscal pues un seguro que sea similar o equivalente a ese seguro agrario que había antes, sin que los hosteleros de vino pasen de los 2.000 litros, nunca menos, porque se entiende que sería gente que se dedica ya en exclusivo a este tipo de actividad, no lo que en Moaña prevalece, pues que son excedentes de vinos de personas, pues, en su mayoría jubiladas, o que tienen repentino que consideran que es excesivo para su consumo propio. Y bueno, y nada más, espero que ambas partes estén de acuerdo y que esto vaya para adelante, compromiso de la alcaldía de que se hagan vigilancia de los foranchos para que se cumpla una vez aprobada definitivamente la ordenanza y no haya desmadres como se produjo en otros años y que vaya todo para adelante y que vaya bien para las partes. Intervención. No, lo que me gustaría es que o alcalde preguntase aos alegantes se queren intervir e explicar as súas posicións. Que interveñan primeiro os que. Non é obligado, sei, pero non son ninguén para obligar nada, non? Sí. Sí, bueno, boas tardes a todas e a todas. Nós somos representación da Federación de Furancheiros de Pontevedra e a Asociación de Furancheiros de Domaio, ou perdón, de Moaña. Pois queríamos dar as gracias por este novo acordo que hai aí e simplemente queríamos pedir o que vimos pedindo dende o ano 2008 e tendendo a man ao gremio da hostelería para que haya colaboración entre os dous gremios, que haya entendemento e poder levar a cabo o cumprimento estrito tanto da normativa vixente, que é o decreto, como a nova ordenanza que se vai aprobar, ou se aprobará, supoñemos. E tamén pedir, como é lóxico, que o Concello, xa que ten a potestad da vigilancia e da sanción e de abrir expediente, pois todas aquelas persoas que se salgan do que está pactado, tanto do cumprimento do decreto como da ordenanza, nun principio sean advertidos e se siguen co arre que arre, pois habrá que buscar algún tipo de outro expediente ou algunha outra cousa por el estilo. E tender novamente a man á hostelería e que conte con nós para nestos casos que haya que resolver, pois estamos aquí ao lado deles. Representante. A representante do PP falou unha cousa que falou de 2000, de 2000, no? O máis menos que antes era nós, 2000. No, que todo aquello que pasase de los 2000 litros, que había que tratar de ver si de alguna manera se puede pedir que esa persona acredite que se dedica en exclusiva al trabajo agrario. Vamos a ver, sabes que las cosechas se disparan, puedes coger de 500 a pasar a 500, incluso de. Yo puedo defender que las señores de la neutralidad tiene que ser muy amplia para unos y para otros. Nosotros, tiene que decirlo en este caso, representamos a los forancheros. Al representar a los forancheros tenemos que también tener una limitación. Y os voy a dar la prueba. La limitación está en lo siguiente. La señora Carmen Ameixoaga, ella, porque ese vino, puso una taberna. El señor portugués, otra taberna, el señor de los forancheros. Bien, eso se equilibra bien. Es decir, yo lo que no quiero, o sea, como tesorero de la representación de Moaña, es que como forancheros tenemos que tener un límite, pero también ese límite es lo que exige Videira, que entre todos formamos cada uno por su camino, sin intervenir en nada. ¿Qué puede pasar? Que tiene que haber un límite para nosotros, de acuerdo. Yo lo que supongo, en base a lo que entendí, 2000 litros es un poco para. Ahora, lo limitamos. Si queremos llegar a un arreglo limitado, también estoy de acuerdo, porque si hay personas que se ceden el vino, que pongan tabernas, que van a ser competencia, diría él, indudablemente, pero ya no son forancheros. Y hay que saber determinar las dos cosas. Lo que es la taberna, pues perfecto. Lo que es la taberna, si se hace el vino, pues la gente y tiene que venderlo. Porque realmente los hosteleros no compran nuestro vino. Yo estoy dispuesto a lo que vendo yo por litro, dárselo a ellos y me lo llevan. Pero que me lo paguen y que me lo lleven. El primero, el segundo y el tercero. Nada más. Y le doy la mitad de lo que yo cobro por litro. Sí, es una cosa facilísima, si queremos ver. ¿Qué pasa? Que llegamos a este momento que nosotros lo hicimos, tuvimos que asedarnos hace 7 años porque no veíamos el fin. Eso es lo que pido a los hosteleros. Y cada vez había menos competencia si yo me ven a hostelería. Yo dejaría de ser foranchero. Nada más. Y eso es práctico, fácil y es entendible. Ahora, con esa condición, más o menos, y yo aseguro que la gente mayor se va, ya va dejando eso. Bien, pero es la juventud que puede emprender, al que le gusta. Yo, por ejemplo, tengo. Ejemplo, yo era militante, claro. Fui toda la vida de disuelto con las. Pero claro, yo no puedo echar agua en una cesta. Sí, pero que Yo tengo que quitar algo. Si es un hobby, a partir de un hobby, tiene que quitar un poco económico. Ahora, si a mí no me llevan el vino, yo tengo que ir por ancho. Y si tengo el vino, si no puedo con por ancho, viene a taberna y estoy a pesar de eso, señor. Se me permite, señor alcalde, quería facer unha aclaración ao respecto que acaba de dicir Pepe, que é o seguinte. Penso que esta intervención tendría que ser feita no momento que estuvese a ordenanza fiscal, posto que no decreto sí se está establecido o que é a cantidad de viño excedente neste momento. Polo tanto, vais a aprobar unha ordenanza que vai de acordo co decreto, xa temos unhas limitacións máximas como excedente e procedería, en todo caso, despois falar desto cando este exposto ao público o que é a ordenanza fiscal, non agora estamos debatindo unhas ordenanzas reguladoras. Claro, yo tengo un poco lo que está diciendo la Videira. Claro, que esto que se va a ser dentro de la ordenanza fiscal, entonces cuando estemos con la ordenanza fiscal tendremos otra reunión para tomar la idea de lo que acaba de decir Videira, lo que se considera excedente, reunirnos ambas partes otra vez, y etcétera, etcétera. O sea, esto fue una idea plasmada, pero que la ordenanza que se va a aprobar ahora, la definitiva, no está incluido eso, porque eso sería dentro de la ordenanza fiscal, que habría que pasar otra vez un procedimiento y seguiríamos con reuniones. Ben, ten a palabra ahora Un pouco, si non, non me vades oír. Eu simplemente, Pasaba para acá, Luis. José, decir que eu creo que o acordo que se acaba de tomar ahora é bo para ambas partes. O que hai que facer é proteger os bares e restaurantes, que quede claro. Non estamos en contra dos foranchos para nada. O que sí estamos en contra, que quede claro, é dos restaurantes que hai detrás de algún forancho, que fan cumpleaños, bautizos. Para nada estamos en contra dos foranchos. Eu creo que se todos nos respetamos este acuerdo, creo que vai así, que nadie pueda comprar uno de fora a meter por arriba, que nos respetemos, creo que é un bo acuerdo. Eu simplemente iso. Nada máis. Intervención, por favor. A ver, xa escoitamos os furancheiros, xa escoitamos o representante do sector da hostelería, e naturalmente o BNG, como nos pediu o pasado martes na comisión, vai apoiar, ademais felicitándovos, a vos non, por favor, non estamos para iso, aos furancheiros e aos hosteleiros, por chegar a un acordo. Vimos a apoiar a proposta da alcaldía que responde ao voso acordo. Non quero crear cizaña e por iso, por favor, tómense as miñas últimas palabras como, se queredes, unha observación, unha advertencia, e sobre todo, se algún día se dá o sitio e o tempo, recorden que o BNG o advertiu, está falando dunha ordenanza fiscal que a interventora informa que non ten lugar. Ela sabe que non se pode poñer unha ordenanza fiscal a unha actividade económica. Únicamente poderá facer unha ordenanza de tipo administrativo, polas taxas que teñen que pagar pola xestión ou pola inspección. Pero nada máis que iso, non poderán ir máis alá na taxa administrativa. Non se fala de ordenanza fiscal porque non hai feito imponible. É como se quixésemos cobrar, o Concello pretendese cobrar polos metros de tea que se venden no mercadillo, por poñer un caso, ou polas flores que alguén cultiva e vende unha floristería de Moaña. Non hai feito imponible que do que o Concello de Moaña poida dicir que vamos sobre tanto custe ou tanta venda, o Concello de Moaña vai traer tanto. As ordenanzas fiscais municipais non poden facer iso. Podería facelo, tal vez, non sei, a Xunta e o Estado, por suposto, pero non o Concello. Pero, xa digo, doutores ten a Santa na Iglesia, se vos falades de ordenanza fiscal e credes que heides facer, adiante. Nós, en calquera caso, expresamos o noso escepticismo. De acordo. Bueno, dende o Grupo Socialista tamén celebrar que a predisposición que hubo tanto pola parte dos bares e restaurantes como pola parte dos furancheiros para chegar a un acordo neste tema. Nos tamén imos a apoiar a proposta, como no seu día tamén apoiamos a ordenanza que veu a este pleno. Por outra parte, non quero deixar de resaltar que eu entendo que a xestión que se fixo nos 2 días se pudo haber feito antes e non chegar 2 días antes do pleno con unha proposta sin facer. Entón, si resaltar que por nosa parte creemos que hubo unha falta de delicadez e unha falta de xestión por parte do goberno, porque esta ordenanza leva 4 meses, desde o mes de novembro en riba da mesa, e entón, se un acordo se chegou en 2 días, podría haberse chegado antes. E tamén matizar o que recalcaba Millán, creo que todos debedes saber que a interventora no informe matiza da ordenanza fiscal que non se pode establecer, imagino que se poderá establecer algún tipo de tasa por apertura do establecemento, que é outra cousa distinta, pero máis que nada para que ninguén se leva enganos de que se vai establecer unha ordenanza por litros que se por litros, ni nada, é unha tasa por unha apertura dun establecemento. Entón, deixa iso claro para que conste na acta. Bueno, vamos a proceder, independente que foran 4 meses, 5 prioridades, o importante é o acordo que se chega e non crear ningún conflicto. O tempo que leve, me dá igual que leve un mes, 2, 3, 4, 5. O importante é o Dios, que haxa un acordo entre todos os veciños e que non se cree ningún tipo de conflicto. Vamos entonces á votación. Votos a favor?